coa vixiancia de calidade das augas nas zonas de baño, que agora está a piques de comenzar nesta tempada. É fundamental para evitar problemas de saúde como a gastroenteritis ou doenzas respiratorias. Hoxe a Xunta destina cada ano máis de 180.000 euros á recollida de análisis de mostras de augas en máis de 500 zonas de baño. Xa se están a realizar as análisis previas ao inicio do plan de vixilancia anual, que comeza en xuño, e hoxe o Consello o que si avaliou foi os resultados da campaña do ano 2024. Pois ben, os datos revelan que o 90,4% das augas analizadas en zonas de baño galegas durante o ano 2024 obtiveron unha cualificación de excelente. Isto supón que a porcentaxe de baño con augas excelentes en Galicia, ese 90,4%, está por riba da media española, que está nun 87,6%, e tamén por riba da Unión Europea, que está nun 85,1%. Ademais, Galicia tamén conta coa menor taxa de augas de calidade insuficiente, que sería o outro polo. Un 1% do total de análisis corresponden a augas de calidade insuficiente, fronte ao 1,7% que é a media de España ou 1,6% que é a media da Unión Europea. Por darlles algúns outros datos, tomáronse mostras en 502 zonas de baño de 117 concellos de Galicia. En cada zona se realizaron 10 análisis en todo o verán. No 97% dos casos, a calidade de auga foi excelente ou boa e detectáronse 19 verteduras que foron comunicadas de inmediato aos concellos para que tomaran as medidas necesarias. O segundo asunto do tema sanitario é que a Xunta segue a apostar por mercar material e equipos de forma conxunta nas sete áreas sanitarias, co obxectivo de aforrar no prezo final. Nesta línea, o Consello acordou hoxe licitar por 12,2 millóns de euros a adquisición de material funxible para realizar terapias de hemodiálise aos pacientes. É a primeira vez que se fai unha compra centralizada deste tipo de dispositivos e permitirá reducir os precios entre un 10 e un 15%, permitindo un aforro total en torno a un millón de euros. Rematamos o bloque sanitario con unha mostra do compromiso da Xunta de Galicia en renovar e modernizar as infraestructuras sanitarias para ofrecer un mellor servicio a todos os pacientes. Hoxe o Consello autorizou colaborar co Concello de Cee na reforma do seu centro de saúde da vila, de titularidade municipal, e que atende a máis de 8.300 pacientes. Vanse destinar 322.000 euros, dos que a Xunta achega o 80%, e búscase mellorar a eficiencia enerxética e o illamento do centro. Vanse cambiar as ventás, actuar na fachada ou mellorar a accesibilidade. O Concello será encargado de facer o proxecto e máis de execución dos traballos. Pasamos ahora ao eido rural, cun balance sobre as medidas impulsadas ao abeiro da Lei de Recuperación de Terra Agraria que este mes cumpre 4 anos de vixencia. Como saben, o obxectivo primordial desta normativa é promover que terreos abandonados ou en desuso volvan a ter actividade agraria ou gandeira. Pois ben, os datos avaliados polo Consello revelan que a Xunta logrou reactivar máis de 10.200 hectáreas desde a entrada en vigor da Lei de Recuperación de Terra Agraria. Como? Pois con diferentes iniciativas. En primeiro lugar, contamos con 9.500 hectáreas recuperadas que forman parte dos 34 polígonos agroforestais. 574 hectáreas das 21 aldeas modelo aprobadas e casi 200 hectáreas son de permutas entre propietarios. A isto hai que sumar o Banco de Terras, que xestiona actualmente unhas 7.000 hectáreas en máis de 18.000 parcelas, e todos estes datos son positivos, pero non podemos conformarnos. Por iso a Xunta vai a poñer en marcha este ano unha nova liña de axudas para facilitar a recuperación e mobilización de terras, que será de 100.000 euros, dirixidas fundamentalmente a sufragar os gastos notariais ou de rexistro das permutas ou dos polígonos de iniciativa privada. E tamén este ano comenzarán a funcionar o Banco de Explotacións, unha plataforma para poñer en contacto a agricultores e gandeiros que se van a xubiliar con xente interesada en seguir coa explotación. Da terra ao mar e no eido marítimo, o Consello deu luz verde a destinar casi 7 millóns de euros a unhas novas axudas para compensar aos armadores e tripulantes afectados pola veda do xurelo e do polvo. A previsión é beneficiar a 4.012 navieiros e casi 2.040 mariñeiros. Como novidade, nesta edición, os armadores que ademais forman parte da tripulación poderán optar ás dúas achegas. As compensacións correspóndense pola paralización durante 44 días no ano 2024, no caso do xurelo, e durante un mes, o pasado mes de abril, no caso do polbo. As cuantías oscilarán entre os 2.200 euros e os 6.000 euros de máximo. Seguimos cun asunto sobre un dos tesouros naturais de Galicia que cada ano, ademais, atrae a máis visitantes. Trátase de o Parque Nacional das Illas Atlánticas. O Consello deu o visto e prace a duplicar o orzamento deste ano para conservar e protexer os valores ambientais, naturais e culturais das Illas Atlánticas. Serán en total 7,1 millóns de euros e búscase actuar en catro eixos. O primeiro, garantir a biodiversidade e o paisaxe. O segundo é fomentar a investigación. O terceiro é facer compatible os usos públicos coa preservación da contorna e mellorar tamén as infraestructuras. Son moitas as actuacións que xa están en marcha ou van comenzar nos vindeiros meses. Por darlles algúns exemplos, temos pois que o 54% do orzamento para este ano, 3,9 millóns de euros, vai dirixido á posta en valor do patrimonio cultural. 1,6 millóns de euros para transformar a antiga nave de Salga de Sálvora nun centro de visitantes, máis de 1,5 millóns de euros de melloras ao acceso de praias e recuperación de camiños ou instalar sinalización na illa de Ons, ou 850.000 euros á restauración do faro de Sálvora. Ademais, este 2025 se destina algo máis dun millón de euros a actuacións no sistema de abastecemento de auga, en concreto, obras nas fosas sépticas das Cíes, na instalación para a depuración de auga en Ons ou no sistema de abastecemento en Cortegada. Outros 650.000 euros irán destinadas a eliminar as especies exóticas e preservar as aves mariñas ou control de mamíferos como o bisón americano. Ou 470.000 euros que van para iniciativas que axuden a difundir os valores do parque, charlas, rutas guiadas, publicacións, etcétera. E preto de 275.000 euros serán para un novo sistema de electróxenos que mellore o suministro eléctrico nas Ons. No eido económico, o Consello aprobou incrementar nun 41% o orzamento para dous hubs tecnolóxicos, promovidos pola Xunta, que buscan apoiar a dixitalización e a innovación das empresas galegas. Será algo máis de un millón de euros ata o ano 2027. Renóvanse os convenios de colaboración coa Asociación para a Dixitalización da Industria de Galicia e coa Asociación DIT Data Life para, entre outras cousas, facilitar o acceso da industria galega a tecnoloxías emerxentes ou asesorala en procesos innovadores, ou para ofrecer servicios avanzados ao sector da biotecnoloxía, centrándose en áreas como saúde, economía circular ou novos produtos. A Xunta segue a traballar, ademais, para que a nova política arancelaria de Estados Unidos afecte o menos posible ás empresas galegas. No seu momento xa falábamos aquí do impacto que poderían ter estas novos aranceis. Na actualidade, temos contabilizadas un millar de empresas galegas que exportan a Estados Unidos, 300 delas de forma regular. E maila que as vendas a Estados Unidos só representan o 2,6% das exportacións de Galicia, as perdas poderían chegar a 200 millóns de euros no escenario máis desfavorable para elas. Cómpre estar preparados, por tanto, e apoiar estas empresas galegas para afrontar da mellor maneira posible todos estes cambios que se poden aveciñar. Para iso, tal e como avaliou o Consello, a Xunta vai iniciar hoxe mesmo unha rolda de contactos cos sectores máis afectados polos aranceis de Estados Unidos. Será a través da antena do IGAPE que ten en Miami. Están previstos encontros con representantes do eido agroalimentario, naval, as enerxías renovables, a construcción ou as TIC, e recibirán información sobre a actual situación, os servicios que ofrece a antena ou as estratexias para poder mitigar os efectos. Ademais, a Xunta vai activar un novo servicio de consultoría especializado ademais en internacionalización. O obxectivo é que as empresas avalíen o seu potencial para exportar e reformulen as súas estratexias para acceder a novos mercados. Dúas medidas que se poñerán en marcha de forma inmediata e sumarán a outras xa anunciadas noutros consellos, como foi a liña especial de préstamos para empresas que operan en Estados Unidos, que poderían recibir entre 100.000 e 1 millón de euros para facilitar a súa transición a novos mercados, ou a creación dunha oficina de asesoramento técnico dependente da Oficina Económica de Galicia para ofrecer asesoramento personalizado ás empresas afectadas. Pechamos o bloque económico cun acordo para consolidar Galicia como referente europeo na innovación aplicada, neste caso, ao deporte. A Xunta aposta dende hai anos polas aceleradores de empresas para impulsar proxectos en eidos claves como a automoción, a aeronáutica, a alimentación ou o medio ambiente. Dende o ano 2016, estas aceleradoras apoiaron a máis de 830 proxectos e crearon máis de 1.400 empregos. Nesta liña, o Consello autorizou hoxe a posta en marcha dunha nova aceleradora de empresas centrada no sector do deporte e do benestar. Partirá cun orzamento de 5,5 millóns de euros, co obxectivo de impulsar 56 proxectos empresariais nos vindeiros 3 anos. Haberá tres convocatorias anuais para promover novas startups en distintas fases: incubación, aceleración e consolidación. Os beneficiarios recibirán acompañamento técnico, formación ou acceso a infraestructuras tecnolóxicas. Está previsto que a colaboración con socios estratéxicos para impulsar a internacionalización dos proxectos. Ademais, a Xunta apoiará con achegas de entre 25.000 e 250.000 euros os proxectos en fase de aceleración ou consolidación. Pasamos agora a un asunto para mellorar as oportunidades laborais dos máis novos. E é que a Galicia do mañá depende dos mozos e mozas de hoxe. É a nosa obriga facilitarlles un desenvolvemento dunha carreira profesional e un proxecto vital na nosa terra. Co obxectivo de facilitar o seu acceso ao mercado laboral, se pon en marcha un programa para incentivar a contratación de xente nova que agora queremos reforzar. O Consello deu o visto e prace a incrementar un 50% o orzamento para as axudas ás empresas que contraten a menores de 30 anos. Serán en total as axudas ascenderán a 6,3 millóns de euros. Queremos que ata 650 mozos accedan a un posto de traballo. As empresas e autónomos recibirán incentivos de ata 16.600 euros por cada mozo que contraten a tempo completo durante 12 meses. Haberá dúas liñas de axudas para a contratación de persoas con titulación ou certificación profesional e a outra para os que carecen dela. Os mozos beneficiarios deberán estar desempregados e inscritos no Servicio Público de Emprego. Cambiamos de tema. Unha semana máis avanzamos no compromiso de duplicar o parque público residencial nesta lexislatura ata chegar ás 8.000 vivendas. Estase a poñer o foco onde hai unha maior demanda. Por iso xa están en marcha máis de 2.200 inmobles protexidos nas sete cidades galegas. Seguimos nesa dirección e hoxe o Consello autorizou construír 118 vivendas, novas vivendas de promoción pública na cidade de Pontevedra, en tres parcelas cedidas gratuitamente polo Concello. En concreto estarán ubicadas en Prado Novo, en Valdecorvos, con 54 vivendas, en Ernestina Otero Sestelo, con 53 inmobles, e as Devesas, con 11 vivendas. Unha vez asumida a titularidade das parcelas, a Xunta segue cos trámites necesarios. De feito, o Consello hoxe aprobou licitar a redacción dos proxectos de construción na parcela cedida polo Concello en Valdecorvos. Como saben, o presidente e a conselleira estarán esta tarde en Pontevedra para explicar máis en detalle este asunto. E rematamos cun asunto xa avanzado no debate de Estado de Autonomía e que agora explicará a conselleira, co que buscamos ampliar a oferta de inmobles en alugueiros. O Consello acordou destinar 5,7 millóns de euros a un novo programa para promover que 1.300 vivendas de titularidade privada se poñan en alugueiro con rendas accesibles na comunidade. Os propietarios poderán recibir ata 16.000 euros por vivenda para realizar reformas e cubrir gastos. Ademais, os propietarios recibirán un incentivo de 2.000 euros se a vivenda se aluga a un menor de 36 anos. Déixolles de todas as maneiras coa conselleira para que explique a fondo este programa. Gracias, conselleiro. Efectivamente, hoxe damos un paso máis sobre a medida que anunciaba o presidente Rueda o pasado 23 de abril no transcurso do debate de Estado da Autonomía. Unha nova medida que busca incorporar as vivendas baleiras ao parque residencial de alugueiro. Trátase do programa Fogar Vivo, con axudas, como ben dicía o conselleiro, que poden acadar os 16.000 euros. Como saben, xa dende este 1 de xaneiro temos plenamente operativos os incentivos fiscais para que os propietarios poñan vivendas baleiras en alugueiro con deducións de ata 500 euros no tramo autonómico do IRPF ou deducións tamén de 15% dos gastos realizados para a posta destas vivendas no mercado do alugueiro. Pois hoxe, no Consello da Xunta, damos un paso máis cunha nova liña de axudas compatibles con estes incentivos fiscais que acabamos de mencionar. O Consello da Xunta vén de autorizar o programa Fogar Vivo. Segundo o Observatorio de Vivenda de Galicia, os propietarios non poñen as súas vivendas en réximen de alugueiro por diversos motivos, pero principalmente pola inseguridade xurídica e tamén pola necesidade de realizar reformas. Ante estes dous problemas, dende o Goberno galego queremos axudalos, por unha banda, a rehabilitar os inmobles e, por outra banda, a facer fronte, dentro das posibilidades que temos as comunidades autónomas, a esa inseguridade xurídica. Fogar Vivo aporta unha axuda ao propietario que pode alcanzar os 16.000 euros en diferentes conceptos. En primeiro lugar, unha axuda para rehabilitar e acondicionar as vivendas de ata 11.000 euros. A subvención poderá alcanzar o 80% do gasto realizado, de modo que, por exemplo, un propietario que invirta 6.250 euros na renovación da cociña, 5.000 euros serán de axuda da Xunta de Galicia e 1.250, soamente 1.250 terá que aportar o propietario. Ademais, para facer efectivas estas axudas e, polo tanto, para que o beneficiario poida dispor xa dende o primeiro momento destas achegas, poderemos realizar pagamentos anticipados de ata o 80% da axuda, de modo que o propietario teña maior flexibilidade para a realización das obras. O 20% restante de axuda pagarase coa xustificación e certificación final da obra. Ademais destes 11.000 euros de axudas en rehabilitación, cando a vivenda xa estea reformada e se formalice o contrato de alugueiro, sumamos un novo incentivo de 2.000 euros cando a vivenda se alugue a menores de 36 anos ou cando a vivenda se alugue a persoas que teñan fillos menores a cargo ou cando a vivenda se alugue a unidades familiares con persoas dependentes. 11.000 e 2.000 aos que paralelamente e para todos os casos, con independencia de que se realicen reformas ou non, subvencionaremos 3.000 euros para financiar o seguro de impago de rentas de alugueiro e o seguro de multirrisgo do fogar por un período mínimo de 5 anos. 11.000 euros para a rehabilitación, 2.000 euros en función de se se aluga a unha persoa mouzo ou con fillos a cargos e 3.000 euros para seguros de multirrisco no fogar e de impago de rentas. Os requisitos serán moi sinxelos. En canto ás condicións das vivendas, deben de ter estado baleira nun mínimo de 3 meses anteriores á presentación da solicitude. Os precios de alugueiro, por suposto, serán asequibles conforme ao programa aprobado hoxe. A duración dos contratos terán un mínimo de 5 anos se o propietario que aluga é unha persoa física e 7 anos se unha persona xurídica. Este programa será xestionado directamente pola Xunta de Galicia. Se solicitará a través de sede electrónica e conta cun investimento de 5,7 millóns de euros de fondos autonómicos, de fondos propios ata o 2028. Por suposto, con a independencia de se a evolución desta medida é positiva, podamos incrementar este orzamento. Tramitarase polo procedimento de concorrencia non competitiva ata agotar o crédito. Contamos con poder ter xa convocada esta liña de axudas este mesmo verán, porque Fogar Vivo nace, como dicía, para que as vivendas baleiras que hai en Galicia recuperen a súa vida, para que sexan unha oportunidade máis de acceder a fogares dignos, de calidade e a un precio accesible. Así que animamos a todos os propietarios a que soliciten esta axuda para así sumar máis vivendas no eido residencial galego. Moitísimas gracias. Non sei se teñen alguna pregunta. Quería preguntarlle, porque non entendín ben o conselleiro, cantas vivendas espera mobilizar. Quería saber cales son esas rendas asequibles, se hai un baremo de renda, non sei se por superficie, se vai ser un baremo por concello, por tipo de concello. Gracias. A estimación que temos é de 1.300 vivendas que se poñan no mercado de alugueiro. Os precios oscilan en función da zona. Por exemplo, zonificamos cinco zonas. Zona 1, 700 euros máximo, a zona de Coruña, Santiago de Compostela, Vigo ou Pontevedra. Unha zona 2 de 650 euros, por exemplo, Lugo, Ourense, Baiona, 600 euros a Estrada, Cangas, Narón, 550 Ares, Noia, Sarria, Cambados e o resto 450, pero un relatorio que está disposto nese programa que, por suposto, facilitaremos. Hola, sí, entendo que se poden sumar todas as axudas. O sea, un propietario podería cobrar 11.000 euros, 2.000 e 3.000. Correcto. Como se vai facer o tema do seguro? Se lle pagará directamente á empresa? O sea, o propietario pode escoller o seguro que el quera para a súa vivenda e a Xunta vaille pagar? Todas as facilidades posibles, os 3.000 euros serán entregados ao propietario para que nese prazo de 5 anos formalice o seguro con compañía que desexe. De onde sacou a Xunta os precios que considera asequibles? Porque creo que escoitei Coruña 650. Coruña 700. Partimos sempre de datos obxectivos dos que temos, do depósito da fianza, sabedes que é obligatorio o depósito da fianza a aqueles propietarios que aluguen a súa vivenda, a través dos datos obxectivos que están colgados na páxina web do Instituto Galego de Vivenda solo, todos estos datos, temos a media do importe dos alugueiros mensuais e comparativamente cos anos. Desos datos obxectivos son dos que partimos. Conselleira, neste sentido eu quería preguntarlle por iniciativas como a do Concello de Santiago que, bueno, van nunha liña diferente e aplicáselle un recargo, vaiselle aplicar aos posuidores, aos propietarios de vivendas baleiras que non as poñan no mercado, que lle parece? Sempre dixemos que nós, dende o Executivo galego, estamos totalmente en contra da prohibición e do intervencionismo. O que temos que facer é fomentar que esas vivendas que estén baleiras se poñan no mercado do alugueiro. Por iso facemos medidas como esta. Eu teño unha pregunta relacionada con outro tema tamén da súa competencia. Gustaríame que fixera unha valoración sobre a situación que está acontecendo agora mesmo cos cooperativistas de Xuxán, unha explicación, porque as acusacións de parte de partidos como o BNG van poñendo a Xunta como responsable, mentras que desde a Xunta se fala da ICO, un pouquiño que explicaran a situación e cales son os pasos a seguir e se consideran que se pode solucionar a situación. Efectivamente. Pola nosa parte, o primeiro que quero deixar claro é que os precios de alugueiros son tasados por normativa, non poden exceder desos precios máximos que na zona de Xuxán, en ese solo que foi cedido, é de 4,85 euros metro cadrado. Desos importes non se pode subir. O que se está a incrementar era o importe da garantía que está a pedir o ICO, o Instituto de Crédito Oficial, que reduce o prazo de aportación de os 36 anos iniciais a 10 anos. O que nós estamos solicitándolle ao Ministerio é que esas condicións do préstamo ICO, que non nos esquezamos que derivan dun convenio que foi formalizado entre o Ministerio e o ICO como consecuencia de 4.000 millóns de euros que temos de axudas europeas, que ten España de axudas europeas, para precisamente dar salida a estas promocións de vivenda en réximen de alugueiro. O que lle estamos a exixir é que, por suposto, as condicións e as garantías dese préstamo ICO non intercedan nesos precios accesibles. O que baixo ningún concepto imos permitir es que esas garantías ICO desvirtúen os importes de alugueiro asequible. Esperaremos a ver que acontece mañá nesa reunión que teñen en Madrid a cooperativa e ICO para ver os pasos que damos dende a Xunta de Galicia. Vale. Gracias. Non sei se teñen algunha outra pregunta. Sí. Sí, hola, conselleiro. Quería preguntar, bueno, o sábado foi o Día das Letras, hubo numerosas voces, a Real Academia, incluso no seu plenario, de novo, en unha manifestación en Santiago para pedir, entre outras cousas, bueno, a derogación do decreto de plurilingüismo. Voulle preguntar si nesas reunións do Pacto polo Idioma se está a abordar esta cuestión, bueno, como avalía este proceso que se está levando a cabo ao longo deste ano. Gracias. Bueno, nós creemos, na Xunta temos manifestado en todas as ocasións que eu creo que a lingua non é un problema e ademais non pode ser tampouco un problema no futuro, non? E creo ademais que as enquisas que están saindo ou que foron publicadas van neste sentido. Fíxese que de todas as comunidades que temos lingua propia, Galicia está nas mellores situacións. O 93% da poboación entende perfectamente o galego, o 96 sabe lelo, o 94 sabe falalo e o 84 sabe escribir. E ademais hai outra enquisa sobre a percepción social feita nas familias con fillos en idade escolar e se constata que unha ampla maioría das familias interactúa tanto en galego como en castelán, que o 94% afirma que os seus fillos e fillas deben de saber falar galego e o 67% o emprega de xeito cotián. Con todo isto, na Xunta somos conscientes das necesidades de impulsar o seu uso e tamén o seu prestixio, non? Por iso fomos os primeiros en propoñer un pacto pola lingua, sen marcar ningún tipo de liña vermella. E comenzamos coa renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, 50 medidas puxemos enriba da mesa para de acción inmediata e iniciamos o procedimento para crear ese selo que recoñeza o compromiso das empresas co galego. Por lo tanto, creo que estamos no camiño de seguir traballando, pero con un obxectivo que é o máis importante, non? Que a lingua non supoña en ningún caso un problema, como non o foi durante estes anos e esperemos que tampouco sexa durante os anos seguintes. Boa tarde. Na liña do que preguntaba o compañeiro, por concretar, unha das demandas que hai é reformar o decreto do galego no ensino, non? Que se chama decreto do plurilingüismo. Está a Xunta aberta a unha reforma dese decreto, a unha modificación? Gracias. Bueno, creo que lle poderá dar máis información concreta ao conselleiro de Cultura, pero efectivamente nós estamos traballando pois coa máxima disposición de poder chegar a acordos con todas as forzas. Foron outros os que se manifestaron claramente con liñas vermellas que non se querían sentar co Partido Popular. Nós estamos dispostos a falar con todas as forzas e chegar a un pacto, a un acordo, e non facer do idioma unha causas belli da sociedade, non? Listo. Moitas grazas.